Bo día a todos, eu chamo-me Ana. Eu chamo-me Nuria E somos alumnas do IES Castrolobre. que está en Vilagarcía de Arousa. Estes últimos meses estivemos a traballar co proxecto Dragal. O primeiro que fixemos foi ler a obra. Despois, realizamos o centro co axuda de todos os profesores de plástica. Agora estamos traballando co vocabulario. Estamos desexando ir a Santiago. Este proxecto fixo que todos sepamos os diferentes gustos de literatura de cada un e que o traballo de equipo pode ir moi longe. Agora sabemos comportarnos como dragaliños e dragaliñas e saberemos facelo cando estemos en Santiago. O noso centro chamase IES Castrolobre. Está no centro de Vilagarcía. Recibe ese nome porque o seu carón estaba o Castro de Alobre. Pero non contamos só co Castro de Alobre, senón tamén cos petroglifos de Bamio que fan orgullecer a nosa cidade. En Vilagarcía hai moitas máis festas importantes como a Festa de Auga e a Festa de fin de ano que se celebra ás 12 da noite. Eu son Diego. Eu sou Adrián. E vamos falar da festa máis importante do verán aquí en Vilagarcía, a Festa da Auga. Esta festa empezou o 16 de agosto nun ano de sequía, non se sabe que ano. Ese día pediron a xente a San Pedro que chovera. Ese día choveu. Desde entón se celebra. Os alumnos do IES Castrolobre os esperamos nas actividades do microsacro. E non somos A fraternidade do Alobre. A Fraternidade do Alobre! E nós somos os dragaliños e dragaliñas de primeiro ESO A da Fraternidade do Alobre. Vémonos en Santiago no Pico Sacro. Somos os dragaliños e dragaliñas de primeiro ESO B da Fraternidade do Alobre. Vémonos en Santiago no Pico Sacro! Somos primeiro ESO C da Fraternidade do Alobre. Vémonos en Santiago no Pico Sacro! Somos primeiro ESO D da Fraternidade do Alobre. Vémonos en Santiago! Somos os dragaliños e dragaliñas de primeiro ESO E. Pertencemos á Fraternidade do Alobre. Vémonos en Santiago no Pico Sacro! Somos os dragaliños e dragaliñas de primeiro ESO F da Fraternidade Alobre. Vémonos